¡Ahí va! Impresionante. Da igual que cruce todo Dios. Kimon no se mete no tubo. Mira. Ahora. Ay. Da igual lo que sea, pero Kimon no se va a meter dentro del tubo. Hasta luego. Sale por otro lado. Sí. Ahí va. ¿Dónde estará Kira Dama? Ahí va. Una. Uy. Creo que están peleando, a ver quién sale primero. No, Ah, no. están alá. No se metieron. Ahí va o Kimon. No, Kimon no se mete. Kimon no se mete. ¡Oh, Kimon! Kimon no es tonto. Oh, Kimon intentó, No lo intentó meterse na agua. Kimon jamás se mete dentro de un tubo. É máis inteligente que o normal. Daba por debaixo. Non é unha rata. Kimon non é unha rata. É tu irmán. É tu irmán. Ay, Kira tiró una. A ver Kimon se mete a primeira vez. Meteuse a primeira vez. Sí, por fin. A primeira vez na súa vida que se meteu por aí por abaixo. Porque son tubos grandes, o pequeno non se mete, nos grandes sí. Pero ten ido xa unha vez hasta a mitad do tubo así, pero non acaba de meterse. Kimon meteuse! Kimon meteuse a primeira vez! Moi bien, Kimon, moi bien! Dixenllo é fai, non é? Entende, ele entende todo. Dixenllo é fixo, é? Métete, Kimon, veña, outra vez. Qué malas son, pelean. ¡Ey! Ay, no, no. Que desastre, desastre canino. Desastre, Kimon, Kimon, ¿qué se pasa? Kimon. Teño aquí unha cadea, eh? Kimon, deixa a nena, non te metas. ¡Kimon! No, ¿qué pasa? Sí. Justo o túnel. Uy, como está este tipo? ¡Oh, rabo! ¡Oh, rabo! Ahora se parece con tan rabo. ¡Eh! Nenas, Están peleando. vente. ¡Vamos! Porque abusan dela dous, Son dous irmáns, medios irmáns. Contra Kira, Kira ten que defenderse. Dama, no. Kira ten mala hostia, non é anda de bromas, Non podía ser de outra forma, Quen é? Non é un can calquera. Pois foi Kira que inventou o xogo de meterse no túnel. Porque, ao mellor igual, nos antepasados, igual ten algún tipo de xogo onde tiña que meterse por algún burato dese tipo. Por dentro de tubos ou algo. ¡Kira! Ahora, como quedas aí, hai que traer unha rúa e quitar todo para arriba para sacarche. Defiéndese. Ahí van todos. ¡Binde! ¡Que van a caer! ¡Kimon, ven! Non, queren, non caen. ¡Kimon! O que pasa é que vanse tirar un ou outro, un empuja por outro. Kimon! Ay, Kimon! ¡Kimon! ¡Ay, que va a caer! Kimon! Espera. Pode chatar, Avísoche. Ahí van, por mi verba. Vente, non pise a erva. Vente. É o Kimon detrás. Non pisar a erva, Ven. ¡Ey! Esta erva é para comer as vacas, tías, así que fora de aí. Vente, Kira, ven. ¡Kimon! Kimon!
Kimon, vou chotar. Kimon, vou chotar. Kimon, vou chotar. Mira. Ou estás aquí ou chato. Está facendo pelota, mira como vai a pelota. Aguanta que vou botar aquí, Kimon. Está grabando. Veña para aquí. Aquí. E faço que non debes, pajas. Algo simple. Hala. Dixolle, non entres. Que lle Dama! Ladroulle. Hala. Ves, fa mal, ahora estás apañado. Estás apañado, Kimon, xa te dicen que estabas apañado. Así aprendes, senón non aprendes, Kimon. E só aprendes así, desta forma. Que rápido. Aí vai, a facerlle outra. Kira, no. Dama! E vai polo rabo. Dama, deixa a Kira, senón... Ves, está che molestando. Amonestando está. Normal, estás te pasando, dama. Aí van ao carallo. Onde están? Ai! Mira como vai! Ei! Tiraron aí dentro do túnel. Non sei por que quedaron aí dentro tú. Que pasa aí dentro? Grava, grava. Claro. Aí vai! Ei! Mira! No! No! Ai, Dios. Casi che mancha. No! Sentada! Sentada! Ahí, sentado. Joder, non podo sacar unha foto boa. Facendo mal, si. Peleando se pode sacar a fotos que queiras. Bueno. Por fin, unha foto de dúas fieras salvajes.